A Real Federación Galega de Vela pecha o campeonato do mundo xuvenil de xeito brillante. Malta, Italia e Bélxica foron os gañadores das diferentes categorías. A galega Estela Maris Enriquece e a Balear Marta Cardona rematan o Mundial de Vela na oitava posición. Comezaron un mandando na Xeral o primeiro día do campeonato, conseguindo un primeiro e un segundo, sendo a mellor posición do último día un sétimo. Na categoría de 49er, os vencedores foron os malteses Richard Schulheist e Juan Bertin, con 73 puntos. A categoría femenina de FX foi para as italianas Sofia Gianchiulia e Giulia Xio, que firmaron unha grande última xornada, rematando o Mundial con 51 puntos. A última modalidade foi a de Nacra de Facete, que caiu mans dos belgas Quinten e Lieselote Borges, despois dunha competición moi axustada.